a nosa leira coa terra e o compost. Quitamos as malas ervas e removimos a terra para que estea oxigenada e logo fixemos carreiros. O que trouxemos para baixo foron os xirasoles, unha ervilla e o millo. E hoxe trouxemos os frixóns. Pero algunhas ainda non as trouxemos para aquí porque ainda non están na súa época de trasplante. O que sementamos directamente foi os allos, as patacas e cenorias. Hoxe plantamos, hoxe viñemos a transplantar o cogombro, cabaza, leituga, tomates cherries e allos porros. Da igual, pronto, No, tens que separalos. Onde os poño? Hoxe non trouxemos os pimentos porque as temperaturas non son correctas, porque teñen que ser a máis de 15 grados mínimos. Hoxe vimos a transplantar os pimentos porque o tempo xa o perdiste. E tamén vamos a plantar flores e plantas aromáticas. Nos puxemos aquí unhas plantas aromáticas e flores para que veñan insectos, polinizadores a polinizar as nosas plantas e para que coman os pulgóns e os ovos dos caracois e así que se faga unha cadea alimentaria. Esta é a calendra, esta é a lavanda e aquí atrás está o romeo. O romeo e a lavanda os repolicidas portales. Nós non puxemos todas as plantas iguais porque senón hai plagas e as plagas son que hai moitos animais iguais na horta que como os caracois e que comen as plantas. Nos vamos a poñer unha tela para que os caracois se poñan debaixo e despois nos vamos a coller os caracois para que non nos coman as follas das nosas plantas. Non podemos deixalas moito tempo sen regar porque despois cando está o sol evapora a auga e Por aquí, a esta. A pataca hai que regalar pouco porque despois o profe está cogiendo mala forma. Ponse así. Entón home, porque é só apretar. É apretada. Queres que te ayude un pouco? No, a pataca. Aí está. Está ben, porque non fajades, apretas, ve apretando mucho las zanahorias. Que non fajamos así. ¡Ay! ¡No aguanto! ¡Estoy cansado! Sí. Es una buena manera de... Necesitamos una botella regadera para plantas que son más... para regar las plantas que son más delicadas. De Balbina é moi singular, ali medran vitaminas de forma natural, onde as pitas se pasean entre berzas e feixóns.